ou as súas publicacións xa mencionadas, foron innumerables as ocasións nas que brindou a todos, ás institucións, aos veciños, á comisión de festas, a particulares, a peregrinos, etc., o seu inmenso coñecemento e o seu esforzo incansable, con tal de contribuir a poñer en valor a ponte e outros moitos recursos naturais e patrimoniais da comarca. El mesmo non dubidaba en facer de guía turístico desta capela para que os que desexasen conocela ofrecía o seu tempo e esforzo a cambio de nada, tan só pola satisfacción de ensinar as xoias que aquí posuemos, como a quen ten un tesouro e o amosa orgulloso. Nós, os veciños, estamos tamén inmensamente orgullosos da labor de Emilio Piñeiroa e sempre nos quedaremos con ese recordo, con ese sorriso de satisfacción e esa luz que lle iluminaba os ollos cando amosaba a historia que hai aquí nesta capela e nos seus murais. Gracias de todo corazón, Emilio, pola túa entrega sempre desinteresada, polo teu amor polo noso, por descubrir, querer e coidar as nosas riquezas. Desde hoxe, aquí, na ponte, estará para sempre este pequeno monumento que che adicamos, para que os que veñan tras nós saiban que deberán estarche sempre eternamente agradecidos. Tamén para que vos, Maribel, Cristina, Rodrigo e todos os demais familiares, amigos e achegados teñades un motivo máis para visitar este lugar que el tanto quixo e que lle quere devolver un pouquichiño nada máis de ese cariño. E ti, Emilio, neste recuncho pervivirás para sempre e a través dos recordos de tantos magníficos momentos vivirás eternamente nos nosos corazóns. Gracias. Moi bons días a todos. Despois da magnífica intervención da Azucena, pouco máis queda dicir e añadir. Saudar de corazón a familia, saudar tamén as autoridades que están neste acto e gracias tamén á asociación por convocarnos a todos por ese magnífico traballo que fixeron e creo que días anteriores tiñemos que celebrar aquí o bandeo do Pendón, Festa dos Cruces, pero é un acto que xa é habitual, é un acto que oficiase todos os anos. Si cabe hoxe, este acto ten maior forza, é un acto de responsabilidade e é un acto de profundo agradecemento. Dice unha frase, é de bon nacido ser agradecido. Por eso todos os vecinos estamos profundamente agradecidos ao traballo que fixo Emilio, desinteresadamente. Un traballo de defensa do noso, de defensa do patrimonio e de defensa deste lugar, a ponte. Cando eu coñecín a Emilio, eu ainda teño o número do teléfono dele, nunca o borrarei. Sistemáticamente nos enviaba as fotos, como decía Azucena, das humedades, dos problemas. E se hai alguén que lle debemos dar as gracias pola futura reforma, futura inversión, a parte clave é Emilio. Emilio foi unha persoa clave para posibilitar a rehabilitación desta capilla. Dicía Azucena e dicía ben, patrimonio da humanidade, o Camiño Norte e en conxunto tamén a capilla. Debemos sentirnos orgullosos de ter un patrimonio da humanidade neste entorno. E Emilio foi o fundador, digamos, desa defensa deste entorno, que é a ponte, pero deste legado histórico, pero tamén do patrimonio que podemos e temos que seguir defendendo. Por lo tanto, hoxe este acto dice moito do valor da persoa, do agradecemento profundo que lle manifestamos con un monolito, con unha imaxe que vai quedar para a historia, e isto fala ben das persoas. Debemos
dar gracias sempre e recoñecemento a esas persoas e poñer, bueno, como exemplo moitas veces a persoas que tanto fixeron por nós, que fixeron por o noso, e debemos ser sempre agradecidos. Por lo tanto, eu non añado máis. Sempre me quedará no recordo, no número, no teléfono, o número de Emilio, pero no corazón, sobre todo ese traballo que fixemos, que fixo sobre todo, que fixemos como sociedade, como pueblo, ese libro que, cando lle propuxemos recoller nun libro, 3 libros, dixo Emilio, bueno, é complicado resumir todo, pero bueno, el foi capaz, e xa podemos dicir que tenemos que sacar máis edicións porque a xente demanda ese libro, porque é un libro que está moi resumido, que concreta moi ben a historia da Ponte, a historia e tamén o patrimonio. Por lo tanto, a mí non me queda nada máis que dicir, sino que gracias á asociación polo traballo que fixo, gracias aos veciños, gracias, en definitiva, ao valor da persoa, porque sabe recoñecer, como decía Azucena, os bons e xenerosos. Moitas gracias. Moi bons días a todos e a todas. Bons días a las curas que se encontran aquí con nós, espero oficial da misa, a Jaime e a Gonzalo. Moi bons días aos compañeros de goberno, acción, a todos os amigos, a Ponte, Castilleiros, a Mariz, a todos os amigos de Emilio, amigos de amizade, amigos de profesión, de Ribadeo e de toda a Mariña que estades aquí, xuntándonos nesta sentida homenaxe, como podemos ver. Moitas gracias á Asociación de Vecinos por convidarme a este acto como representante de todos os homes e mulleres de Ribadeo, de todos os veciños e veciñas de Ribadeo. E quero tamén especialmente saudar a súa familia, a Viuda, Pel, os seus fillos, Rodrigo, Cristina e outros familiares que están aquí compartindo este acto tan emotivo. Xuntámonos aquí, neste lugar da Ponte, porque é emblemático, como decían os compañeros que me antecederon no uso da palabra, é emblemático do traballo que Emilio fixo polo patrimonio cultural, polo patrimonio histórico, inmaterial deste concello, para recoñecer, eu diría que un labor constante, un labor prudente, un labor constructivo. Eu casi que definiría con eses 3 calificativos o labor de Emilio en toda esta cuestión. A prol dos vestixios do noso pasado, máis pretérito, máis remoto, esos petroglifos das Anzas, esta batalla contra o francés no ano 1809, a Comunidade de Santiago, os frescos que están dentro da capela da Nosa Señora das Virtudes. Grazas a él, as pinturas desta igrexa, as pegadas do Encanto das Anzas e o percorrido polo Camiño Norte son só algúns exemplos que son os máis coñecidos e, polo tanto, máis doada será a súa conservación e a súa divulgación. El marcounos as súas suxerencias, as súas propostas, un camiño que o resto de administracións non debemos deixar de lado e, de feito, non o estamos a facer. Antes de afirmar a Consellería de Cultura do Concello de Ribadeo, que dirixe a miña compañeira Pilar Otero, asumira con Emilio o compromiso de reedición de 2 das súas obras. Fixéramolo á luz dos novos datos que el tiña, que estaba recadando, concretamente no seu estudo sobre os muiños de vento que saíra do prelo ao longo do ano 2019 e que, como o resto dos seus cadernos, estaba esgotado.
aproveitaríamos tamén para reeditar pegalas da prehistoria en Ribadeo. E unha parte deses exemplares que acaban de ver a luz o patrocinio da área da vicepresidencia da Diputación de Lugo vai ser entregada hoxe para que levemos para casa. Os membros da Asociación de Vecinos faramos entrega de un exemplar de cada un destes dous libriños, non? Ben seguro que é o mellor recoñecemento que lle podemos facer ao seu autor, que vai ser ler, non? Sobre todo cando estamos aquí congregados con esa masa de ciudadanos e ciudadanas que lle queríamos máis cercano ou máis lonxano. Eu non o conozo desde hai moitos anos, non o conocía desde hai moitos anos, pero teño que decir que no tempo que o coñecín pareceume unha persoa moi sensata, moi estudiosa, como decía Azucena, un erudito e moi prudente tamén. Estaba moi interesado polo camiño de Santiago, en calquera lugar me paraba, mira Fernando, mira que tedes que facer tal cousa, mira que tedes que sinalizar, mira que hai que poñer un letreiro que no campo de fútbol que poña a Capela das Virtudes, mira que temos que facer determinadas cuestións. Estaba unha cuestión que entendo que no futuro irá adiante tamén, que se citou aquí anteriormente, un estudo sobre os homens e mulleres que pereceron naquela batalla contra o francés, aquí precisamente na Ponte de Arante, hai 200 e poucos anos, non? Todo ese labor, gracias a que foi recollido por él, nin se perdeu e agora tócanos as administracións contribuir a difundilo para que non quede albergado nunha gaveta, sino que quede a disposición de todo o mundo e, como vedes, a Ponte é un lugar cada vez máis internacional. Mentras estamos aquí nesta celebración, pois dúcias de peregrinos continúan pasando por aquí. E remato con unha das súas frases de cabeceira. Non se pode defender o que non se ama e non se pode amar o que non se coñece. Gracias, Emilio, por facernos coñecer, amar e defender o noso patrimonio. Moitas gracias. Bos días. En primeiro lugar, en nome da familia, quero agradecer á Comisión O Formigueiro este acto que se está a celebrar hoxe. En especial a Suso e Javier, que tanto e con tanta ilusión traballaron. Emilio Pilleiroa, meu pai, para nós é esposo. Pai, cuñado, irmán, tío. E hoxe podemos comprobar os recordos e sentimentos que desperta en amigos e coñecidos. Estamos emocionados coas afectuosas verbas de Azucena, de Daniel Vega e do noso alcalde Fernando Suárez. Tamén podemos ver a Coral Polifónica de Ribadeo, e gracias por acompañarnos e facer máis entrañable, se cabe, este acto. Moitas grazas tamén aos aquí presentes, familiares, amigos, compañeiros e coñecidos, por acercarvos hoxe á Ponta de Arante e compartir esta mañá con nós para recordar a meu pai e visitar este fermoso lugar que tanto lle gustaba e no que pasou tanto tempo de charla cos veciños, facendo visitas guiadas dentro da capela para explicar as pinturas murais, asistindo a misas e disfrutando do espectáculo dos pendóns, entre outros moitos momentos. Aquí sabemos que foi moi feliz. Estes días, na casa, recordamos o paso dos anos. Parece que foi onte cando se celebrou o bicentenario da Romaxe das Cruces, e foi xa no 2009.
xa hai máis de 12 anos, e con tal motivo fixérase unha recreación con figurantes de A Coruña, O Bierzo, Asturias e Ponte Sampaio de Pontevedra. Como moito recordaréis, houbo cañóns, cabalería e fogo, non real, de fogueo. Deste acontecemento fíxose eco a televisión, a radio e a prensa. Un diario publicou que ese domingo presenciaran dita recreación preto de 2000 persoas. Datos como os que estou a dicir sempre os comentaba meu pai. Estaba moi orgulloso. Despois, no 2010, tivo o honor de ser aquí tamén o pregoeiro. E cando lle presentaron a posibilidade de editar o libro Nosa Señora das Virtudes, a Ponte Arante, que elaborara cos seus alumnos, esta foi outra alegría máis que lle deu este fermoso lugar. E se ele estaba contento, nós tamén. Nós decimos que meu pai era un alma libre. Sempre atopaba onde ir, á fervenza do Lexoso, ao San Estevo do Ermo, á Roda de Reinante, a Rilo, recorrer a Ruta do Encanto, aos Muiños, ou simplemente falar cos peregríns, xa que outra das súas grandes pasións era o Camiño de Santiago. El fixos todos en bicicleta. Isto no seu entorno máis cercano, pero tamén lle encantaba ir co seu amigo Roberto visitar igrexas, castros, mámoas, petroglifos, miradores, monasterios a distintos sitios de Galicia, como a Ribeira Sacra, o Caurel, Friol, Triacastela, Portomarín, o Incio. Roberto, que está aquí presente, podería pasar horas contándonos vivenzas desas viaxes. E como moi ben escribiu Fabián, exalumno que está hoxe entre nós, no fermoso artigo que lle dedicou na comarca no seu pasamento, meu pai era un amante acérrimo do deporte. Na súa época de estudiante defendeu as cores do club de fútbol do Foz, do cal algúns compañeiros acabamos de ver. Do cal foi capitán. Nos primeiros anos de exercicio da súa profesión, participou activamente no deporte escolar cos seus alumnos. Mais tarde, seguiu vinculado ao deporte, como espectador tanto de carreiras populares, maratóns, carreiras ciclistas e partidos de fútbol. Pero meu pai tamén era unha persona moi familiar, tanto que aparecía en Foz, Vilarón do Celeiro, para ver a súa familia. Ademais, alegrábase moito cando vía os seus exalumnos e lle contaban como lle ía nos seus estudos, negocios ou traballos. Así era el. Para rematar, vou mencionar 3 frases previamente pronunciadas por meu pai neste fermoso lugar. A primeira, no 2010, no pregón das festas. El dixo: a ponte podémola resumir en 3 verbas: relixiosidade, arte e historia. A segunda, na presentación do libro, el dixo: o obxectivo que persigo é que este libro nos axude a descubrir, comprender, valorar e difundir o patrimonio que temos na ponte, porque os galegos somos moi dados a valorar máis o alleo que o propio. E a terceira e última, di así, como ben mencionou o noso alcalde Fernández Suárez. Di así: non se pode defender o que non se ama, e non se pode amar o que non se coñece. Meu pai defendía este santuario porque o coñecía e o amaba. Unha vez máis, moitas grazas a todos e a todas e a cada un e unha dos aquí presentes.
hai unha cultura máis representativa da pel de lei, así que a canción que imos a cantar agora é Blanco. Gracias.